Es un cabrón, fillo da grandísima puta! Vas pagar! A bufé que sí! Así rebente de cólera, de rabia, de variola negra! Desátame! Desátame! Mala chispa te coma! Báixame! Escoita, ainda estás a tempo. Se me deixas teibo, perdoche. Se non hei te ver con vermes nos ollos, xa verás. Ai, señor, que mal me sinto. Ponme de pé. Ai, estáme baixando sangue pra cabeza. Ponme de pé. Ai, louro. Auga. Langrán, fillo de puta! Abusas de min porque estou atado. Desátame se te atreves. Ai non, ai mediño, medo é libre. Merdán! E isto que? Vaya, marcha un cabrón e ven outro. Quieto. Que queres? Quieto. Non me poña la man enriba. Que faz? Mira para aquí. Recoñeces esta cara? Pois é a túa. A miña? E quen che di que é a miña? Sácame iso de diante, levo daí se non queres que che diga onde podes meter. Mala chispa te coma, xerif, a ti e a nai que te pariu. Mirade como lle dá os cartiños. Xudas que és un xudas. Bendíchesme, pero non te alegres tanto, non te alegres, porque se queda unha pouca xustiza neste mundo a los ter que gastar en medicamentos todos ata quedarse en un patacón. Porque és un cabrón. Ti non o sabes, pero eu ben xo sei. És un fillo de moitos pais e todos uns cabróns, o mesmo que a ti. E tua nai, vouche dicir o que é tua... És un cabrón. Mandas a forcar un pobre home que non che fixo mal ningún. Hai orde de busca contra él en 14 condados deste estado e foi declarado culpable de homicidio, roubo a man armada contra cidadáns, bancos e servicios postais do estado, roubo de obxectos sagrados, incendio dunha prisión estatal, perxurio, bigamia, abandono do domicilio conxugal e incitación á prostitución, rapto con extorsión, compra de obxectos roubados, emisión de moeda falsa, utilización de cartas e dados trucados, agresións e lesións a magistrados e oficiais públicos do condado, do distrito e do estado. Polo tanto, e segundo as facultades que nos conceda a lei, condenamos o reo aquí presente, Tuco Benedicto Pacífico Juan María Ramírez, chamado porco, a pena de morte por aforcamento. Que o Señor teña piedade da súa alma. Proceda. Aquí están 5 para ti. 1, 2, 3, 4 e 5 para min. Outros 5 para ti e outros 5 para min. Sabes canto vales agora? Non, canto vallo? $3,000. O mundo divides en dúas categorías, amigo meu. Os que teñen a corda ao redor do pescozo e os que a cortan. Pero o que che ten a corda ao redor do pescozo son eu. Son eu quen se arrisca. Así que a próxima vez quero máis da metade. Sí, é certo que ti te arriscas. Pero son eu quen a tronza. Se me baixa la porcentaxe... Un cigarro. Podería errar o tiro. Pois non acertas que sexa de verdade. Porque quen me engana e despois non me mata é que non coñece nada a Tuco. Nadiña.